Olha bem. O pobo de Niño d'Águia, en Xunqueira de Esparañedo, celebra este 2025 a quinta fornada tradicional. Este pobo de alfareiros revive unha vez máis as tarefas que eran necesarias unha vez que os cacharreiros lle daban forma ás olas que outros obxetos de barro. Unha parte importante do traballo facíano as apañadeiras, mulleres que carraban os cacharros en cestos ata os fornos por un pequeno soldo. A máis veterana é Estrella Vázquez, filla e irmá de cacharreiros. E polo tanto metida nestas labores desde toda a vida. Estrella, usted traballou da apañadeira? Da apañadeira? Sí. Da casa solo. Da casa solo, moitos anos. Bueno, bastantes. De que anos empezou? Ten 91. Ten 91. Así que empezaría igual con 30 anos ou 20 quizás. Sí. Porque eles empezaron a fazer de novo. Empezábase de novos a traballar, que había que traballar. Era traballoso, isto daba traballo. O cacharro facían os seus homens. Sí. Pero logo despois as mulleres había que cosían, había que as súas mulleres colaboraban. Botabas a louça fora, metíase dentro. Na casa non había... As mulleres eran as que levaban bastante traballo. E cargar todo o lombo, claro. Apañar todo para o forno. Cando se metía despois a louça que se cocía, había que apañar desde a casa a cestos. Levábase na cabeza, claro. Agustín, un dos últimos cacharreiros de Niño d'Águia, inaugura a festa. Buenos días a todos os que ven. Estamos na inauguración a quinta jornada, o fiadeiro e a jornada. Empezamos no ano 78 con esta historia, en Niño d'Águia como museo. Eu empecé a facer cacharros aos 35 anos. Non é como que empeza de novo. E agora queren que eu forneque porque son o máis vello. As apañadeiras cargarán os cacharros e farán un pequeno percorrido simbólico ata os fornos. No tempo no que elas traballaban as distancias eran moito máis longas e o preso que cargaban moito maior, pero todo era necesario para axudar na economía da casa. A ver se me conoce. Sigo. Hay que quita si queres o trapo da cabeza, Estrella. Si queres quitar a rolla da cabeza. José María vai cargando no forno as pezas que lle traen as apañadeiras. Ten que ser moi cuidadoso na colocación das mesmas porque da súa posición dependerá que queden correctamente cocidas. Tamén se corre o risco se non ten xeito na súa disposición de que algunhas pezas rachen por o peso ou pola mala distribución do calor provocando perdas para o cacharreiro. María, curre Carmela que chove. Cuidado, que van presa. Con lume de carqueixa vaise subindo progresivamente a temperatura do forno. Na segunda cocción, despois do vidrado da peza, daráselle un último golpe de calor que chegará aos 1000 graus co que quedará rematada a peza e brilante o esmaltado. O cacharreiro comprobará que o resultado é correcto sacando unha pequena peza cunha forquita de 2 gallos e enfriándoa no lume para observar a cor que acadou.
Vai rematando o día e tamén o traballo. Métenselle aos fornos os últimos mollos de carqueixas, tarefa na que colaboran veciños e visitantes, e deixaránse as pezas toda a noite para que enfríen.